obrigado por unha reforma da propia Igrexa, non por vontade propia. Nos últimos anos do franquismo se di que a Igrexa se distancia de Franco. Non é certo, é dicir, se distancia do franquismo un sector moi minoritario do clero, moi minoritario. Alguns curas novos que traballaban en barrios obreiros que viven as contradicións que había naquela sociedade. É certo que se distanciaron do franquismo, pero hasta que desapareceu Franco, o papel da Igrexa sigue sendo de un matrimonio de conveniencia co franquismo. Nas cortes franquistas, que era o remedio do parlamento que tiña Franco, había obispos, sempre. E non só eso, sino que a cambio os obispos, para ser designados, tiñan que ser propostos polo jefe do Estado, é dicir, por Franco. De maneira que a maior parte do episcopado español, os altos cargos da Igrexa, foran designados por Franco, todos eles. A proposta de Franco la facía o Vaticano, que era un acordo que estaba establecido, e o Vaticano nomeaba da terna de cada tres que proponía un candidato, o cual garantizaba a fidelidade da Igrexa ao franquismo hasta a actualidade, prácticamente, porque boa parte da Igrexa que temos, pois en eso evolucionou relativamente pouco, destende destes criterios que se aplicaron ao franquismo. E, desde aquí, por o meu tempo, paso a palabra. Muy bien, muchas gracias. A mí gustaría empezar a parte que me toca a mí, que é explicarvos o momento actual, por unha pregunta que me gustaría que alguén de vos me puidera contestar. A pregunta é moi fácil, supoño que moitos o saberedes. En que cidade está enterrado o patrón de España? En Santiago. Por aí hai un chico listo que o sabe. Bueno, a pregunta parece moi fácil, pero en realidade non é nada fácil. É unha pregunta bastante complicada. Porque, de feito, nós entendemos esa pregunta, todos nós, pero alguén que viñese de fora, dun sistema cultural distinto ao noso, non entendería para nada esta pregunta. Que significa iso de ser patrón e que significa iso de ser patrón dun país? É algo bastante difícil conceptualmente de explicarlle a alguén. Pero, en cambio, eu fixen a pregunta, a maior parte de vos seguramente a entendestes e saberíades contestada, non? Por que todos nós somos capaces de entender unha pregunta tan extraña, se o pensamos ben, como esta, vale? Sobre esta cuestión volverei ao final da miña exposición, pero antes vou empezar, porque non hai que empezar sempre, que é por o principio, non? E vou enganchar, o que acaba de dicir o profesor López Facal, vou enganchar coa época do Concilio Vaticano II, que é algo que nos falou así brevemente, e que foi un acontecemento do que seguramente a maior parte de vos escoitou falar pouco. Foi unha especie de pequena revolución dentro da Igrexa Católica. A época na que se produciu o Concilio Vaticano II foi a metade dos anos 60. Era unha época da que vosos pais se lembrarán, algúns deles polo menos, que foi a época da revolución sexual, do amor libre, das novas políticas de planificación familiar, dos anticonceptivos, eso no ámbito da familia e da sexualidade, pero tamén había revolucións noutros ámbitos, non? E a Igrexa Católica seguía tendo daquela un discurso moi anticuado, seguía tendo hoxe en día, opinaredes moitos, pero naquele momento era ainda moito máis grave, non? Entón a Igrexa Católica tiña que poñerse ao día, e por iso fixo iso que se chamou o Concilio Vaticano II, que foi unha reunión que durou 3 anos en Roma, onde se reuniron todos os obispos do mundo e sacaron unha serie de documentos. Un deles, o que antes se aludiu, sobre liberdade religiosa. Eu discrepo en parte co que acabo de dicir o profesor López Facal, no sentido de que ese concilio tivo unha repercusión enorme en España, moito máis do que se presume normalmente. E en España a Igrexa Católica sí que tivo un papel no seu conxunto moi importante en acabar co réxime franquista, precisamente porque o réxime franquista e máis a Igrexa Católica estaban moi unidos, como se nos acaba de explicar, a partir do momento en que a Igrexa de Roma, o Papa e a Curia Romana cambian de rumbo e deciden, entre outras cousas, que hai que distanciarse dos réximes políticos autoritarios, nese momento en España se produce realmente o final, empeza a producirse o final do réxime franquista. Non me vou a entreter máis neste tema, vou a pasar xa á época democrática nosa que nos interesa.
Por que enganchei co Concilio Vaticano II? Por unha cuestión moi fácil. Si alguén de fora de España viñese aquí e intentase coñecer cal é a nosa regulación constitucional da liberdade religiosa ou da religión en xeral, iría, como todo o mundo, á Constitución. A Constitución sabedes que é a norma básica que regula, por unha parte, o que se chama a parte dogmática que regula o que son os dereitos e as liberdades dos cidadáns, e depois ten outra parte que se chama a parte orgánica, na que se regulan as institucións, a coroa, o goberno, o parlamento, os xuíces, todo isto. Pois alguén que queira coñecer como se regula en España a cuestión religiosa irá á Constitución. O curioso en España é que se vai á Constitución non se entende nada, porque a cuestión religiosa está regulada na Constitución de tal maneira que engana moito o lector que non este avisado. Todos tedes aí, supoño, a folliña que vos repartiu Marita, e se vos fixades nos artigos que se vos poñen aí o 14, o 16 e o 27, eu casi vos dille que vos fixedes nos artigos 14 e 16. No 14 di, os españois son iguais ante a lei, sen que poida prevalecer discriminación ninguna por razón de religión. Ninguén pode ser discriminado por ter unha religión ou outra. Este é un tema que vai ser moi importante nun futuro próximo, pola inmigración, sobre todo, de persoas de orixe musulmán, e de religión islámica. E despois se fala no artigo 16, apartado 3, de que ninguna confesión terá carácter estatal. É unha declaración constitucional moi semellante a que despois nos vai explicar o cónsul de Uruguai, que parece que indica que España sería un estado aconfesional, se non laico, aconfesional, é dicir, un estado que non recoñece como propia ninguna religión. Isto rompe, desde logo, absolutamente co franquismo, porque o franquismo, nas leis fundamentais do franquismo se decía que España era un país católico, vale? Pero aquí só hai un pequeno dato que nos indica de por onde van os tiros. Se vos fixades no final do artigo 16, dice: o Estado manterá relacións de cooperación coa Igrexa Católica. Por tanto, non é que haxe unha separación radical, por lo menos xurídica, como se nos explicará despois, entre o Estado e a Igrexa, sino que o Estado non asume ninguna religión, pero ao tempo mantén relacións de cooperación coa Igrexa Católica e coas demais confesións. E hasta aquí chega a Constitución non di nada máis sobre este tema. Pero que sucedeu? No momento en que a Igrexa Católica veía que o ditador Francisco Franco, un compatriota noso de Ferrol, por certo, estaba xa moi velliño e estaba a punto de morrer, empezou a pensar, empezou a planificar o que ia ser o post-franquismo. E o post-franquismo é isto, no que estamos vindo agora, non? E nese momento estaba claro que había que situarse no que vivía despois do franquismo para acadar unha meta que era esencial, fundamental, que era non perder, basicamente, a situación de privilexio que a Igrexa Católica tiña no franquismo. Lembradevos do exemplo co que empecé a miña charla, coa pregunta co que empecé: quen é o patrón de España? Como seguimos sendo capaces de entender esa pregunta, non? Por que? Porque seguimos vivindo nese mundo de alusións constantes a conceptos propios da religión católica. Bueno, pois iso era o que non se quería perder. E esa situación de privilexio, como se podía manter? Non se podía manter frontalmente. Non se podía, a Igrexa Católica non podía chegar e dicir, bueno, na Constitución Democrática Española imos manter que basicamente o que estaba vixente durante o franquismo vai seguir vixente na democracia. Non se podía defender iso porque a Igrexa Católica estaba moi estreitamente vinculada coa ditadura franquista, que era unha ditadura moi dura, non? Por explicado brevemente. Había que facelo, con outras palabras, pola porta de atrás. E a porta de atrás foron uns acordos internacionais que tedes tamén aí algún exemplo na documentación que vos repartín, que se foron negociando paralelamente coa negociación da Constitución. Se trataba, por tanto, de regular a relación entre o Estado e a religión en España, por unha banda, na Constitución, o que se iba a decir moi pouco, e a parte sustancial, vale, iba a ir por fora da Constitución, nuns acordos internacionais, que ademais, no dereito español, os acordos internacionais teñen moitísima forza, son moi difíciles de cambiar. Os instrumentos jurídicos internacionais en España non se poden derogar facilmente, vale? Por tanto,
Estes acordos entraron en vigor 4 días despois de sancionarse a Constitución Española. A Constitución Española se sanciona por parte do rei o 29 de decembro do 78 e o 3 de xaneiro do 79, 4 ou 5 días despois, se firman os acordos internacionais. E neses acordos internacionais sí que se especifica moi clarito cal é o estatus xurídico da Iglesia Católica en España. Aí sí. E aí é onde hai que ir para entenderlo. E aí é onde chegamos. Os acordos que se firman son 4. Un é sobre asuntos, temos aquí apuntado, sobre asuntos xurídicos, que é o que atinxe sobre todo a familia. Volverei ahora en breve sobre isto. Marita, avísame que non me pase. Un sobre asuntos xurídicos, outros sobre asuntos económicos. Son os 2 acordos importantes, porque é do que se trata. E despois outros que teñen así menos trascendencia. Voume centrar en 2 deles. O dos asuntos xurídicos. Este atinxe sobre todo o ámbito familiar, vale? É dicir, un ámbito moi querido da Igrexa Católica. Por exemplo, antes falouse do dereito matrimonial, os casamentos, os divorcios e demais. Evidentemente, aquí a Igrexa Católica tiña un problema e era que o monopolio da Igrexa Católica do matrimonio tiña que acabarse. Pero, en cambio, salvou bastante ben os nobles porque o que sí se conseguiu foi darlle validez civil aos matrimonios celebrados a través da vía canónica, a través da Igrexa Católica. Vos, dádelo todos por suposto. Todos, ou casi todos de vos, casaredes algún ano próximo destes e cando fagades, moitos faredelo a través da Igrexa Católica. E cando fagades a través da Igrexa Católica non vos enteraredes, pero o que fagades ali, na igrexa, na capela, onde o fagades, terá efectos civis, se inscribirá no registro civil, automáticamente. Iso non sucede así porque sí, sucede así porque o Estado español así o pactou coa Igrexa Católica. Noutros países non é así, noutros países hai que casar primeiro polo civil e despois se pode facer a correspondente cerimonia religiosa, católica ou a que sexa. En España non, en España, se te casas pola Igrexa, automáticamente estás casado pola vía civil. Unha das cousas nas que a Igrexa Católica perdeu foi na cuestión do divorcio. Foi unha batalla dura, pero ao final en España é posible divorciarse. E moitos dos que se opuxeron ao divorcio no seu momento acabaron eles mesmos divorciándose, incluso varias veces, non? Algún ministro conhecido. E esa foi unha batalla que perdeu a Igrexa Católica. Ao cual non quero dicir que unha unión matrimonial católica se poida disolver. Se pode disolver o vínculo civil. Isto é un pouco difícil de entender, incluso para os católicos. Funciona así. Alguén se casa pola Igrexa, isto ten efectos civis. Está casado pola Igrexa e automáticamente polo civil. Pero, se se divorcia, só pode divorciarse polo civil e volver a casarse polo civil. Pero o seu vínculo canónico, o seu vínculo católico sigue vixente, vale? De maneira que polo católico non se vai poder casar de novo porque sigue casado. De acordo? Ben, por certo, a Igrexa Católica sofre unha nova derrota neste ámbito coa lei que se aprobou hai pouco que posibilita o casamento entre persoas do mesmo sexo, non? Como todos sabedes. Outro tema no que batallou muitísimo a Igrexa Católica, o tema do aborto. Sabedes que había, en realidade, un propósito por parte do legislador ou por parte de algún partido político de permitir un aborto libre. Aborto libre non era máis que da semana 0 hasta a semana 12, creo recordar, se pode abortar. A muller se decide abortar, pode abortar. Esta foi unha batalla terrible que entón houbo entre a Iglesia Católica e o Estado e os partidos políticos que abogaban por iso, e aí a Iglesia Católica foi capaz de conseguir que os supostos nos que o aborto se permite ou non se castiga se reduciran a algúns poucos. Pódese abortar, os meus poden abortar, nalgúns supostos moi concretos, non en todos. Isto en canto ao tema da familia, que é o tema dos que había que falar aquí. Tema da escola, tema do ensino. Este é outro tema que se regula tamén neses acordos, e tamén en parte na Constitución, no artigo 27, e é un ámbito que a Igrexa Católica lle interesa moitísimo controlar. Por qué? Porque se nós somos capaces, como Igrexa Católica, se eu agora fora representante da Igrexa Católica, diría, eu quero controlar a Igrexa Católica, o ensino,
porque así son capaz de reproducir socialmente, xeración tras xeración, a miña fe, a fe que eu defendo. De acordo? É moi importante porque a mí eu teño que ter clientela para poder vender o meu produto, para poder sobrevivir como institución. E para iso non hai mellor institución que a escola. Como se consegue isto, resumindo xa, porque creo que me estou pasando, consíguese dunha maneira, por unha dobre maneira. Primeira, se posibilita que o ensino privado poida seguir estando en mans da Igrexa Católica. Hoxe en día, por exemplo, 1 de cada 3 alumnos españois estudian en colexios privados e o 99% dos colexios privados son católicos. E segundo, se consigue a través da imposición da religión como materia de oferta obligada no ensino público, que é un tema que tamén se está debatendo, non sei se vos enterastes un pouco da reforma da lei de educación e tal. Este é un tema que estaba aí e se din a veces moitas burradas porque moitos non se esquecen de que eso non se pode cambiar porque está nos acordos internacionais que firmou España. En España é obrigatorio, a non ser que se denuncien os acordos, ofrecer a religión católica nos colexios. Non se pode non ofrecer. Non é... Outra cousa é que os alumnos teñen que asistir, que non teñen por qué. E un terceiro punto moi importante é que os profesores de religión católica, tamén das demais religións, o que pasa que é un anécdota hoxe en día, os profesores de religión católica son pagados polo Estado. En xeral, en España, o persoal da Igrexa Católica, bispos e curas, son pagados polo Estado. Algún autor chegou a decir que en España os curas e os bispos están nacionalizados, como se fosen... Imaginadevos que agora eu decido que vou empezar a pagar o salario pois o presidente do Corte Inglés, vale? Pois eu lle pago como Estado o salario ao presidente do Corte Inglés. Pois o Estado español paga o salario ao presidente da Conferencia Episcopal Española. Ben, e agora voltemos ao comezo da minha charla, con este remato, a cuestión da pregunta que eu facía, que me contestaban aquí brillantemente, acerca de onde está enterrado o patrón de España, Santiago. É algo do que nós normalmente non somos conscientes, pero que é moi importante que o empecemos a pensar, e por iso quería insistir nisto, porque creo que é moi significativo de hasta que punto España non é realmente un Estado aconfesional. Somos un Estado moi confesional. O que pasa é que non nos enteramos moito porque estamos moi afeitos. Por exemplo, cando hai unha procesión aquí na estrada, supoño que moitas veces nas procesións que se fan aquí na estrada o santo ou a virxe de turno irá escoltado ou escoltada pola policía municipal, por exemplo. Bueno, iso non é normal nun Estado confesional, aconfesional. Que fai a policía municipal escoltando unha manifestación religiosa? Outro exemplo, moito máis sangrante ainda. Todos os 25 de xullo, o rei, ou un delegado do rei, ven a Santiago de Compostela para axiollarse diante do apóstolo Santiago, que, por certo, non está enterrado en Santiago, porque o que hai en Santiago non é o apóstolo, eso sí que se sabe desde hai máis de 100 anos, eu creo que xa o Cedero sabía. Non é verdade. Sí. Cando xa é unha tende que xa estou aburrido no este do apóstolo Santiago e fai unha cousa que desde fora do noso sistema cultural é absolutamente alucinante. Ofrécelle España ao apóstolo, encoméndalle a fortuna de España ao apóstolo. É dicir, o rei de España, que é o xefe dun Estado aconfesional que non ten religión oficial, ven a Santiago e se dirixe a un símbolo do catolicismo, non do Islam, sino do catolicismo, para ofrecerlle nin máis nin menos que todo o país aconfesional para que se faga cargo del o apóstolo Santiago. Nós vimos iso na televisión todos os anos e non nos damos de conta de hasta que punto iso choca con esa pretendida declaración de aconfesionalidade que se nos di que é propia de España.
Entón, bueno, estes 4 apuntes son para que reflexionedes un pouco deste tema e agora vamos a sacar un pouco os dentes para o señor Cónsul de Uruguai nos fale dun sistema que parte de outros presupostos completamente diferentes. Muchas gracias. Gracias, Marita, por la invitación también. Yo les voy a contar, como decía el profesor, un poco cómo es el sistema Estado-religión en Uruguay, sin hacer ningún juicio de valor al respecto. No diré uno es mejor que el otro, ni viceversa. Simplemente les voy a relatar cómo es el sistema en la actualidad y hacerles un poco, muy brevemente, la historia de cómo en Uruguay se llega a esta situación. Como ustedes saben, Uruguay es un pequeño país del cono sur de América del Sur, situado entre Argentina y Brasil. Es un país con unos 180.000 kilómetros cuadrados y una población muy similar a la de Galicia, de unos 3 millones y algo de habitantes. Es un país relativamente joven. Uruguay accede a su independencia en el año 1825, que es la declaratoria, y luego a la soberanía propiamente dicha en 1828 con un documento que se llama la Convención Preliminar de Paz. Tiene mucha relación con Galicia y Uruguay, como ustedes saben, por las muy importantes oleadas de inmigrantes gallegos que fueron hacia el país. Se calcula que el 80% de los españoles que fueron a Uruguay venían de Galicia. En Uruguay realmente Galicia es algo que no es ajeno, todos tenemos o conocemos, tenemos algún pariente lejano, cercano, en diferente grado. Y en los últimos años, por la crisis económica que atravesó Uruguay, esa tendencia se revirtió un poco. Y hoy es al revés, hoy hay más, no más uruguayos en Galicia que gallegos en Uruguay, pero hay cerca de 7.000 uruguayos en Galicia, que para un país con nuestra población es realmente una diáspora importante. Yendo al tema que nos ocupa de Estado y religión, les decía que Uruguay es un país relativamente joven que accede a la independencia en 1825, y sin embargo antes de eso ya nuestro prócer, el héroe nacional uruguayo, que era el general José Artigas, que participó en las luchas por la independencia, era un hombre de acción y de pensamiento, tuvo muchas batallas, pero también fue un ideólogo, y dejó plasmado su pensamiento básicamente en 2 documentos, que fueron las instrucciones del año 13 y el reglamento de tierras de 1815. Pero en particular para la que nos ocupa, en estas instrucciones del año 13, que haciendo muy brevemente la historia, ustedes saben que antes de Argentina ser Argentina, Uruguay ser Uruguay, eran las Provincias Unidas del Río de la Plata, que tenía la capital en Buenos Aires. Uruguay era una provincia que se llamaba Provincia Oriental, porque está al oriente del río Uruguay, por eso el nombre de República Oriental del Uruguay. Entonces, como les contaba, en el marco de lo que sería llamado la Revolución de Mayo, en determinado momento el gobierno central de Buenos Aires llamó a una Asamblea General Constituyente y solicitó a las diferentes provincias que enviaran sus delegados. Una de esas provincias era la provincia oriental, y el general Artigas, que era el líder de los uruguayos, que entonces nos llamábamos orientales, convocó un congreso, que se tiene que llamar Congreso de Tres Cruces, y llevó un documento a ese congreso que sería el mandato para los delegados uruguayos que asistirían a la Asamblea de Buenos Aires. En ese documento, que es del año 1813, ya se ocupa del tema de la libertad religiosa en su artículo 3. Es un documento realmente de avanzada para lo que eran las ideas de la época. Y el artículo 3 que les leo, que es muy breve, decía: promoverá el gobierno la libertad civil y religiosa en toda su extensión imaginable. Era una época en que realmente este tipo de disposiciones era difícil de encontrarlas en el derecho positivo. Pero sin embargo Uruguay no siempre fue un Estado laico. Cuando Uruguay surge como Estado independiente con su primera constitución en el año 1830, el 18 de julio, era un Estado confesional, era un Estado que tenía una religión oficial que era la religión católica. A lo largo de fines, diría, del siglo XIX y principios del siglo XX, empiezan a tomarse medidas tendientes a la secularización del Estado. Entre ellas, les leo algunas muy brevemente con las fechas. Tenemos, por ejemplo, en 1861 la secularización de los cementerios, que hoy hablaba la profesora aquí en España. En 1877 la Ley de Educación Común. En 1879 el Registro Civil. En 1885 el matrimonio civil obligatorio. En 1885 también la Ley de Enseñanza Secundaria y Superior. También en 1911 la supresión de la referencia a Dios y los evangelios en la fórmula de juramento parlamentario de incorporación, e igual medida para el juramento de los ediles. Ustedes saben, cuando un diputado, un senador, un edil van a tomar posesión de su cargo, realizan un juramento
que hoy en día en Uruguay es en base a la Constitución, en aquel momento se hacía también referencia a Dios y a los evangelios. Y en 1917 se produce la total separación de la Iglesia y el Estado, y se establece en la Constitución la libertad de cultos en forma expresa a través de un artículo que es el quinto, que ustedes lo tienen repartido, que le dio Marita seguramente, y lo voy a leer ahora un poco más adelante y a comentarlo muy brevemente. Pero data entonces de 1917, que es el año también en que se establece la ley de divorcio, y asimismo la ley de divorcio por la sola voluntad de la mujer, que realmente es un avance en ese momento. Es anterior en mi país, por ejemplo, para que tengan una idea, a lo que lo fue en un país como Francia, 1917. Este artículo quinto, y ahora lo comentamos, dice así: todos los cultos religiosos son libres en el Uruguay. El Estado no sostiene religión alguna. Reconoce a la Iglesia Católica el dominio de todos los templos que hayan sido total o parcialmente construidos con fondo del erario nacional, porque como recuerdan, desde 1830 a este momento el Estado era confesional, por ende los templos podían haber sido construidos con fondos públicos, pero dice, como decía, reconoce a la Iglesia Católica el dominio de todos los templos que hayan sido total o parcialmente construidos con fondos del erario nacional, exceptuándose solo las capillas destinadas al servicio de asilos, hospitales, cárceles u otros establecimientos públicos. Declara asimismo exentos de toda clase de impuestos a los templos consagrados al culto de las diversas religiones. Me adelanto al tema de la financiación. En materia de financiación en Uruguay no hay un subsidio, no hay una subvención explícita y expresa a ningún culto. Lo que sí hay es una exención de gravámenes. Vale decir, si lo establezco una iglesia católica, adventista, protestante, musulmana o de la creencia que fuera,